Compañeiros, son as 8 da mañá e hoxe imos coñecer a Felisa, unha muller de 101 anos que non lle chegan as horas do día para facer tantas cousas como fai. Quedamos aquí con ela porque queremos vivir un día con ela. Imola chamar. Hola, pódese. Vale. Oi, xa está. Pero que estás almorzando, Felisa? Colacao con leite. Pero isto é o que tomas todos os días? Sí. Tomas con 101 anos colacao? Colacao. Podo coñer unha galleta, Felisa? Sí. Podo che mollar no leite? Sí. Moitas gracias, Felisa. Podes comer ti tamén, Grazas, Felisa. Tus ainda son boas, De María. Galletas de María, De non? María, sí. Eu podo comer tamén, Claro. non? Come, come. Pero non un chocolate. What a wonderful world. Compañeiros, despois de almorzar, toca traballar. Que onde imos, Felisa? Que o que faz despois de A almorzar? horta. A horta, non? A horta. Pois a horta. Vai a horta bonita tes, Felisa? Que cultivas por aquí? Mira, aí é para lle dar as galiñas, as bertas todas. Berzas, que máis? Estas son as xudías. Son as xudías. Mira, aí os tomates, aquela ensalada beira. Isto de aquí que É ensalada. Xa ensalada? Sí. Puerros. Tes tamén porros? Sí, de porros. Tes porros, perfecto. Puerros. Non será moi cedo para empezar a sachar? Bueno, hai que sachar. Hai que sachar. Felisa, e despois de sachar, que fas? Doiro de comer as galiñas. Tes bastantes galiñas. Cantas galiñas tes? Teño 10, cos piros 5. Que enerxía tes, Felisa. Pois veña, imos lle dar de comer as galiñas. Felisa, pero que lle pasa ás galiñas? As galiñas asustan só a xente. Son tímidas. Imos ver onde están os ovos. Os ovos poñenos ali naquela esquina. E puxeron ovos, Felisa. E agora, despois de vir as galiñas, que fas? Pica algunha leña. Felisa, estásme dicindo que os teus 101 anos picas leña diariamente. Pico leña da máis delgada, da gorda non. Bueno, Felisa, dalle forte. Non creo que sexas capaz. A ver. Compañeiros, con 101 anos. Ti todos os días tomas un colacao, vas sachar, vas lle dar de comer as galiñas, despois vas picar leña. Non quero saber o que fas polas tardes. Isto é o que fas todos os días. Pero, Felisa, ti estásme mentindo. Ti non tes 101 anos, Felisa. Tes 72, como moito. Parece, pero teño. I